A proposta de sentarnos aquí, catro centros que son representativos do rural de Galicia, non só das provincias de Ourense e de Lugo, que se digo, o rural está en Lugo e máis en Ourense, tamén hai rural en Pontevedra e en Coruña, e non escollemos os catro centros que venen traballando desde hai moito tempo e moi ben nas súas bibliotecas escolares, e entón o que temos representando as catro provincias, catro centros de distintas características, desde un instituto de secundaria, un IES de Lara de Cruces, a un CPI de Caballeros de Bergantinos, e un CEI de Ourense e outro de Lugo, que si mesmo tamén accedan bastante diversidade, porque o mismo tema bastante máis abundante que o de Ourense, o de Lara que é un poquito máis pequenino. Entón, a nosa idea non é que vayamos exponendo cada un dos centros a súa característica especial e o seu traballo, senón que vamos establecer isto como unha conversa alrededor das cuestións que nos parece que identifican un pouco máis a labor das bibliotecas no mundo rural. Entón, dentro das nosas posibilidades, vamos a intentar favorecer a conversa entre todas, seguiríamos un poquinho un guión de cuestións que nos preocupan. E comenzamos un pouco pola cuestión do contexto. Non as presentei, Gema, Carolina, dúas Carolinas, Carolina é do de Lata, a outra Carolina é do CPI de Caballeros de Bergantinos, Gema é do Distrito de Bermonte, e Susana é do IES Manuel Campallón de Galicia. Entón, por iniciar así un pouco a conversa, convidarle un pouco ata que punto o entorno do rural marca os nosos centros e en concreto as nosas bibliotecas, de que contextos, que tipo de alumnado, profesorado, número, manejamos en relación, digamos, no contorno. Eu venho como centralizada do Colexio das Redondas, que é o CPI, que é o Grupo Integral, que se sitúa no Concello de Caballeros de Bergantinos, un municipio da provincia de Coruña, comarca de Bergantinos, de alrededor de 4.050 habitantes. A inmensa maioría do noso alumnado é de Cabal, unha das nosas grandes temas, e depois se quere falar disso, é facer que o noso alumnado se sinta moi orgulloso da súa identidade caballerista, de ser rural e de ser bergantiñán. Se falamos de entorno natural, estamos nun lado privilegiado, estamos situados junto ao lado do mar, a nosa biblioteca ten unhas vistas espectaculares, o Río Maior, o Río Gallo, a Ría dos Rolares, a Río de Pinto, que nos andamos a Río do Mar, a Castro Vermelho, e estamos disfrutando nun entorno privilegiado que nos gusta moito presumir e que tamén nos gusta moito poñer en valor o alumnado. Entrando xa no colexio, é un centro de liña 1, é un centro pequeno, pero non tan pequeno. Vou dar os números para que tenemos así máis ou menos unha idea. En canto ao alumnado, este ano temos alrededor de 270 alumnas e alumnos, 50 de colegio infantil, 30 de primaria e 90 de secundaria. Todos son aproximadamente alrededor de 20 niños e niñas por aula. En canto ao profesorado, son 22 profesores e profesores de terceiro e infantil de primaria, 14 de secundaria. Formamos parte do equipo de biblioteca de profes. E aquí, como que digo tamén, que o equipo de biblioteca e o equipo de implementación da lingua galega é, na práctica, o mesmo equipo. Traballamos sempre distintamente, somos as mesmas persoas e todas as nosas actividades son distintas. A característica máis singular do noso centro dos proxectos que están na mesa é que é un centro muito integrado. Entón, temos alumnado das tres etapas educativas, infantil,
menos nenas que entran en cola sendo unhas niñas de 3 anos que saen un pantalón de 16, non? Para cada cuarto de eso. E para nós é moi importante tamén que o LIB integral sexa o máis real posible. Entón, tendemos a crear espacios compartidos. Isto non é aquí, é un pouco complicado, porque os horários diferentes, os horários tamén, as dinámicas tamén son distintas, pero desde a biblioteca, desde o equipo de divulgación feminista, tendemos a crear actividades, proxectos, que engloben a toda a rapazada. É facer os roles máis unidos posible. A rapazada e toda a comunidade educativa. As asignacións universais, bueno, son género de Lugo, pole rural, especial de Salga moi grande, para non ser pequeno, porque somos 7 unidades, hai 3 aulas infantil, temos un dato de 35 anos cada unha delas, en primaria tamén temos aulas mixtas focal con gran tipo de pequeno. Non temos vistas ao mar, pero temos un entorno privilexiado verde que gusta que os nenos necesitan que se sintan orgullosos, como decía Carolina, do que teñen o noso centro. É verdade que ten moitos centros educativos alrededor, que ten ese territorio, pero como volvemos, pois cada vez máis porque a nosa matrícula é moi inestable. Somos 14 profes, 2 de itinerantes con coles que están próximos a nós. Algo positivo é ter unha oportunidade de somos un grupo de mestres estables que levamos moito tempo que no cole, e o cargo de nos leva a que os nosos objetos teñen multiplicidade. O que destaca a nosa biblioteca e o noso contorno, o noso centro, é que a nosa biblioteca é como é do centro, por tanto, o contorno sempre é algo moi importante. Intentamos que as familias e as asociacións colaboremos muitísimo con eles para que visitan que o colegio forma parte tamén da seguridade. Para cada unha comentaba que hai un centro máis grande, básicamente pensaba que no TLPI que temos na mesa, que non é lata, que pode ser 5 días para porque para non ser pequena, comparado con que obviamente pequeno, comparado con outros centros da contorna, pero contanos ti. Nada, que se vino por aí de lado, de Casimir, que aí temos 3 unidades, unha de infantil doméstico, primeiro son de colegio mixto, e cuarto de texto mixto, e somos 5 mestres de mesa, os caras son todos son definitivos, todos provisionais e outra comparativa, por lo que as habilidades profesionales sempre estamos aí ao pé do cañón, básicamente, aunque veñen sen diferentes técnicas de tirar por lo cual, máis ou menos, algúns máis ou menos, bueno, pero nada, é a realidade do mundo, estamos nun concello que a verdade que a tendencia é a baixa, pero desde o modelo de matrícula, bueno, é inestable, como decía a compañera. Claro, máis ou menos estes últimos anos estamos mantendo o número, pero é verdade que unha zona onde non hai demasiada demanda laboral, onde non veñen as familias, é complicado manter a matrícula. Nada, pero bueno, é verdade que, como somos así pouquinos, ás veces fácil organizarnos, eu vexo como unha gran familia, que nos coñecemos como que é fácil. Como que é máis fácil igual dinamizar determinadas actividades, igual se fora un centro moi grande, que tes que coordinarte con este, con outro, solapar as clases ou cousas desse estilo. É un concello que ten moitísima riqueza cultural, a verdade, o tema petróleo, que seguro que coñeceres, pero eu sempre digo, para comparar a la que teñen festas todos os días, sempre teñen algo que interesante, eu non digo outro sitio igual, pero creo que é moi enriquecedor para as nenas e nenos desa forma, bueno, un poquinho de eso do centro. Sou Susana, traballo en el Marco Camalón de Veracruces, un pouco diferente porque é un IES. Entón, temos un lado de máster de 2 ciclos, de soldadura,
pouco diferente, porque algúns son maiores, a menor de integrarlos e cosas. O meu tamén é un pequeno, a pesar de ser niñes, como 38 profesores e profesoras, e 189 alumnos e alumnas. Temos unha matrícula de todos os anos baixa, muitísimo. Hai pouco éramos 400 alumnos, agora estamos en escasamente 200. Entón, eso é algo que nos preocupa. Como estamos en tamén do centro, renovarse. En cuanto a la biblioteca, el cumple un papel fundamental porque la mayor parte de los padres no tienen acceso a la biblioteca. Sí existe un consultorio, pero algunos de ellos están muy lejos. No tenemos acceso a ningún tipo de actividades, ya no solamente libros, sino actividades culturales, trabajo, charlas, etc. La única manera de que ellos se entren en contacto con este tipo de información. En cada entorno, somos un centro de la provincia de Pontevedra, está presente la línea, que más localidades un poco más grande. Hay otros centros también lo conocen, los centros primarios muy pequeños. Había otra escuela que se apretó, tratamos de relacionarnos con las actividades con estos centros. En cuanto a patrimonio, también el centro es una zona que ofrece muchísimas posibilidades tanto a patrimonio artístico, histórico, que tratamos de valorar de valor, así como las tradiciones. Nosotros tenemos también muy importante el rollo, somos generales de una, una data que celebramos, intentamos poner en valor. También la música, porque ustedes van a la música, y a parte de una parte tocan algún instrumento. Ellos estuvieron también para agregar actividades en torno a aspectos musicales. Ir mencionando un poco sobre eso, para que el mundo de la universidad es bastante diverso. Y hay una cosa que me parece bastante de importancia, que es la cuestión de la permanencia, ¿no? La estabilidad de los claustros y, por lo tanto, la estabilidad de los equipos de biblioteca. Luego, estamos en el evento de Lugo. Entonces, yo creo que los caracteres principales César o que ten unha maior estabilidade tamén porque hai moita xente que trabalha de conte que vive de Lugo, non? Digamos que en ese sentido favorece un pouco, se sabemos como é o tema de destino profesional, favorece que haxa un destino como unha permanencia, non? Non debemos fiscal, non? Non sei como vedes esa, comentaba así, non? O feito de que haxa tanta itinerancia, incluso la zona que comentaba Carolina primeiro, o feito de que haxa as mesmas persoas sumando as responsabilidades, pois está no equipo, o mellor incluso en equipo de dirección, tamén en equipo de biblioteca, tamén en administración lingüística ou no resto de actividades de equipos que hai no centro. Sí, por exemplo, no noso cole non existen equipos realmente. Temos un caso todos formamos parte de todos. Somos un equipo que asumimos todo. Entonces, aí sí que damos un par de años, un rol moi importante na biblioteca, entonces desde aí sale. Entonces intentamos incluir todos os equipos, porque claro, é inviable que, claro, existen coordinadores, pero non equipos que se asocien en cada coordinación. Entón, para non abarcar muchísimas cousas que non vamos ser capaces de facer, pensamos en actividades de parte da biblioteca que intenten englobar toda o maior posible. E despois, o tema que se para tamén, o profesorado, claro, non permite dar continuidade ás veces a proxectos que non se queremos levar a cabo ou que sea como cada ano volver a empezar, porque cada ano proxectos son novos, entonces cada año como, bueno, non sei que facer eso, y eso, vamos a facer así, entonces son como meses de desiguarse non pode, de ver como traballamos, como non, entonces todos os anos un pouco, vale, volver xente novo, volvemos a empezar, volver xente novo, volvemos a empezar. Esto tamén fai que tenemos que ter todo super organizado, objetivos moi claros, e non deixar nada así no aire que haxa dúbidas. Lo que queda todo como A, B, C,
veces meter algún tipo de metodologías o actividades debido a ese cambio constante de profesorado. Non sei se con relación a algo que estamos comentando a Susana, podemos ir avanzando un pouco no que é a integración na contorna, comentabas que no noso centro hai unha pequena biblioteca, que non funciona demasiado. Hai unha biblioteca, pero é accesible para a parte de la vida. É un concello moi grande de 28 parroquias, e hai moitos nenos que viven nas aldeas que non poden acercarse a esa biblioteca. Son o único contacto que teñen cos libros ou con actividades culturales somos nós. Entón, claro, temos unha responsabilidade moi grande de fomentar neles a curiosidade, etc. Eu creo que as persoas que traballamos no rural, eu tamén traballei muchos anos en bibliotecas no rural, vemos que no rural hai como unha responsabilidade engadida, non? Das bibliotecas escolares, que é algo que podemos comentar un pouco a seguir, non? Ese feito de que o mellor o alumnado, a través do que comentáis vos, accede aos o mellor por vez primeira e o mellor por vez única, non? Durante moito tempo, pois agora representación teatral, como integrades, digamos, esa realidade, non? A biblioteca como compensadora de desigualdades, non? En ese sentido, no contexto, no que é o mellor, pois é o único espazo onde se achegan non só libros, senón tamén outras actividades culturales, non? No caso de Cabana, por principio, que hai a biblioteca municipal, que parece que a biblioteca municipal está situada en Milán, a Rapaza de Milán, vai ser inclusive os alumnos, as tardes, ali, con os verdes, estudan, con os libros, teñen esa biblioteca ao lado da casa. Pois as parroquias de Ciudadrón, Aguanos, os caras que están máis irmán. O mesmo xeito, o Concello de Cabana, para ser un concello de Cataluña Lactante, un programa de actividades culturales bastante xeitoso. Obviamente non é o mesmo programa que pode ter unha cidade demasiado importante, ben, hai corazones, teatros, hai que van e outros que non. Entón, eu creo que aquí poderíamos falar con das múltiples realidades que podemos ocupar en general. Hai nenos que viven no rural, con a biblioteca ao lado da casa, ou un auditorio a cerca dos nenos, e outros que a cultura, que se queda bastante a máis distante, que non é o xeito. Hai familias que están moi preocupadas, moi interesadas por as súas crianzas, a cultura, a literatura, e o conhecimento, e outros que, por difícil que sexa, pois non teñen esa idea, non teñen esa posibilidade. Entón, efectivamente, a nosa biblioteca tenta compensar un poquinho estas desigualdades. A biblioteca está aberta a todos os recreos para que o alumnado que hai no cole, que todos teñen o mesmo camiño para chegar a él. Basta tamén que quieran, pero o camiño é o mesmo para todos. E do mesmo xeito, tamén intentamos organizar actividades que para moitos nenos é o único sitio de contexto escolar, se non é aí, pois non van ter acceso a un encontro con un escritor ou unha escritora, ou unha obra teatral, etc. Nese sentido, dan muitísima importancia as visitas, tanto de escritores como de escritoras, e tamén de outras personalidades do mundo da cultura e do mundo da ciencia. Por exemplo, o ano pasado, pasaron polo colexio Paula Carballeira, Lucía Algado, Guara Vialero, Teresa Santos, Pina Casalera, María Ramos, Sofía Llana. Este curso tivemos sobre Taconos, a Ximoure, vemos tamén o científico Ángel Carracero, a escritora María Benítez, e o marcos pasado tivemos en esa zona de necesidades sociais. A verdade é que o que está sendo global é difícil, non é fácil, pero é algo que traballamos moito porque, porque se non é ali, en outro lugar para ter esa acceso. Non é tan difícil a distancia, ni que ser centros rurales, senón que unha cuestión de dinheiro. Ao final é de apartamento, e de buscar, pero non se sexa, porque non podemos dispoñer de tantos. Ainda así, estar na biblioteca tamén, ao final, aprendemos a negociar algunhas estrategias que seguimos, negociar con librerías editoriales, que tratan de comprar os libros e buscar esa autora,
Despois tamén intentamos impactar pois, xente da contorna, pois, para chegar, incluso en a autobir, por exemplo, ano pasado, donde Teresa Uxunto, que é unha candeira de aquí, está realmente repetido, non? Pois este ano, a escritora María Medina se librou desde a Laracha. Despois, outra estrategia tamén é dar oportunidade de contactos de familiares e de amizades. Por exemplo, o curso pasado, tivemos un bailador de gaita tradicional, a Mariquén, o mismo bailador de baile. Vemos porque a súa madriña baila moito. Ou este ano, chegou o cole, para unha sobrinha de Ángel Carrocero. Bueno, pues estamos xa empezamos a organizar todo. O outro día vemos unha amiga, que ten unha amiga, que é sexto. Ao final, digamos, un pouco a pensar a acelerar, como dicimos, que nos van mal. Non tengo biblioteca de bon, entonces, a la biblioteca é un punto que ten ao centro do cole. O que sei é que falamos desta colaboración con o Concello, porque moitas das actividades que o Concello organiza son horarios lectivos, que facemos desde o centro, para asegurar que chega a poboación a que vai dirigida. Esta é unha maneira de tamén nos ahorrar os custos e da colaboración de que sí, todo o que planifica as actividades do Concello cheguen a un. E cando falabas de un equipo estable de bibliotecas, nos casos, é certo que estamos cerca de Lugo, pero tamén as bibliotecas rurales e a xente deixa de marchar a cidade porque lle gusta como traballamos. E ao final quedase porque, bueno, está frente porque ao final, ainda que temos o de permanencia e llegamos a biblioteca por a tarde para que esté aberta, pois fanse proxectos que os profes involucramos un montón e despois os fotos a marchar. Renuncias a estar preto da casa por traballar con vocación que verdadeiramente se busca. En relación ás actividades, a nos funcionamos moi ben chamar a esa línea. Porque parece que fan máis casa. Sempre que vais a algo facendo algo interesante, entón tiramos de contactos e iso resulta maravilloso. Cando vengo a casa, non, é como a expectativa, a ver que fixo que foi moi ben. Esas actividades son maravillosas. Gustaríamos moito. En relación a actividade do equipo, bueno, temos a sorte que levo moitos anos ali, e hai outras dos personas que tamén son definitivos, levan moito tempo. Non hai como unha base de que a biblioteca que nunca cambia, somos tres. Despois hai outros que van, marchan, venen, cambian, pero esa base é quizá importantísima. Porque hai cousas que xa tenemos unha trayectoria de fallamos, funcionan nos ben, sabemos que son apates o que non, entón para mí é clave. Non quero ter a penso que se debería haber como unha persona que levara certo tempo no centro, traballando. Nada, respecto a la verdadera competición de bibliotecas públicas, el derecho a aproximar en Berín está a 25 minutos desde las ciudadanas que pertenecen a áreas do Concello que están moito máis. Entón, a biblioteca do cole é o referente para estas nenas e estes nenos, porque, claro, é dicir, o sea, chegan ao cole no autobús, as catro colle marchan no autobús para casa, e aí somos os únicos nenos que viven, e non fan nada máis nese ambiente. Entón, que a biblioteca lle poida ofrecer oportunidades, actividades para ese ámbito cultural, para que é moi interesante. Así que nos, bueno, pois o de traer escritores ou contacontos, temos que, bueno, nos intentamos un por trimestre, porque máis económicamente resulta imposible, porque o tema económico hai que poñer encima da mesa e estar aí presente. Entón, tiramos, como dixo Carolina, dos recursos que temos na contorna. Entón, nos invitamos a moita xente a la contorna. Que coñecemos a un papá que era pintor, traémoslo para que nos explique cousas. Que, por exemplo, o ano pasado, que era das cantareiras, e hai un grupo de pandereteiras que, bueno, vai collendo así un pouco de fama en lado, pois tamén nos trouxendo, que aparte éramos máis de alumnos no cole, e foi moi interesante. O mes pasado, a irmá directora e escritora
entón fixemos un taller de poesía que la escribimos así. Entón, nos vamos tirando de todo o que temos alrededor e ás veces tamén que destacar que nos enfocamos a traer xente de fora ou escritores de fora cando os nenos e as nenas dedican a ver o que teñen alrededor e ver que na súa zona, nesa zona rural, tamén hai xente que está crecendo profesionalmente, que non é inviable. Entón, tamén me parece interesante acercar esa realidade aos pequenos e aos pequenos. Estás facendo un pouco máis, estás facendo ese sentimento, non? De pertenencia, de comunidades ou comercio, non? A mí me parece moi interesante esa integración, non? Do centro na contorna. É verdade que conforme estabas comentando, pues había esa cuestión do desplazamento, non? É dicir, ainda que fagamos ou vai haber alguna actividade ou que haxe unha biblioteca na contorna urbana, non? máis urbana do Concello, si que é verdade que despois o alumnado que vive nas diferentes parroquias dificilmente vai ir polas tardes a esa actividade. Eso parece moi interesante, por exemplo, no Concello, no noso caso, de que se decida facer as actividades dentro do horario lectivo, non? Para que o alumnado xa directamente no contexto da biblioteca ou da escola xa vai a esas actividades. Que é unha sorte que o Concello se implique tanto no área do centro, porque además de que son un aforro do orzamento, as partidas que dispoñemos, que dice Carolina, que o tema económico que ten que sair, axudar a que moita xente que ven, os escritores, os contacontos, os magos, de outra maneira, non terían público, porque é imposible que se acheguen, por conciliación, porque as parroquias están moi dispersas, é algo moi chamamento á cultura que o Concello ofrece a posibilidade de ofrecer o espazo para facer para aprender integrar o noso público. Cando falamos de centros pequenos, obviamente os orçamentos tamén se nota, non? A cantidade, non? A disponibilidade de fondos e ademais sabemos no día a día que as actividades que organizamos nas bibliotecas e nos centros, se nos vamos fora do centro, hai un custo económico que ven derivado do transporte que a veces é totalmente inviable poder facer, non? Estas son un pouco as estrategias pretendíamos tamén amosar os vosos exemplos de que a partir destas debilidades que estamos vendo crear casi unhas oportunidades e unhas fortalezas, que é esa integración co territorio e esa creación de comunidade desde a escola e desde a biblioteca escolar, que é fundamental. No día a día da biblioteca, de todas estas actividades, podemos afrontar un poquinho máis no que facedes, me parece moi interesante algo que foi saindo tamén, que é a organización, organizar as actividades de cara a as actividades do equipo, o traballo diario, de cara non só a ese curso escolar, senón a permanencia e a continuidade curso a curso, independentemente de que seades ou non as mesmas persoas. Si, ahora nese sentido, un poquinho fijamos uns objetivos ao principio do curso que queremos conseguir, aunque a relación durante o curso van variando, entonces, para esos objetivos establecemos así que actividades vamos a facer, e sobre todo, guiamos moito desde hai 2 anos, e estamos facendo un proxecto sobre el centro, e este marcamos moito a ruta por la que queremos seguir, tanto a nivel de traer contacontos, de traer actividades, ou de invitar as familias e tal, e parece moi interesante. Tamén utilizamos así unha organización de vamos a traballar vamos a facer estas actividades estes meses. E o que máis interesante a nivel da organización parece que nos reunimos todos os martes e nos todos os martes falamos do que fixemos e do que vamos a facer. Entón, sempre estamos en contacto con todo o traballo que fan tanto os compañeros como as compañeras. E parece enriquecedor nese sentido. E fazer as actividades do día a día, máis ou menos organizamos por trimestre as actividades, entón xa vamos vendo, esta semana para isto, como vamos a plantear, como vamos a organizar. E este ano, tamén, no día a día de actividades, introducimos unha novedade que xa nos contaría os resultados, algún día de
cuadra, que é de oratorios non recreos, para dar esas oportunidades aos nenos e as nenas de que accedan a outros recursos que nas súas casas non teñen, pero que tamén apetece acceder a esos recursos, non como algo obligatorio, sino, pois a mí apetece aprender a coser, pois vamos a dar esta oratorio e que quero aprender isto, porque igual os nenos non queren aprender, pero outro neno apetece aprender a programar en Scratch para que se encenda o mejor cando haya luz. Entonces, pues estamos facendo un oratorio de eso. Entón, no momento está tendo éxito porque estamos intentando abrir o abanico a toda a diversidade de gustos e intereses do alumnado. Algo aí funcionando. Nos anos facemos arreglos culturais, é algo que lles encanta a darles. Temos 2 días a semana que, en principio, 2 días son fixos. Un ven a señora, a nosa de lectura de adultos, que lles ensinamos a coser, outro día a facer crochet, tenemos a flexia. Eu creo que para eso é moi interesante falar dos espazos, porque non podíamos facer eso ata que recurrimos a unha sala continua da biblioteca, reformamos. Aquí, con un mobiliario aceitado, siempre estamos a este tipo de adultos. Penso que tamén é interesante falar desa cuestión. En canto que se está facendo unha reunión, a mí me parece esencial reunirnos unha vez a semana para coordinarnos, porque todos estábamos dispersos, tenemos outras actividades que atender. En esa reunión é onde íbamos programando semana a semana para as actividades que íbamos a desenvolver. Participa unha persona do equipo directivo que é a que despois difunde o resto do claustro ou que íbamos a levar a cabo esta semana. De certo que tamén planificamos a nivel de curso e a nivel de trimestre. Temos unha serie de actividades que son fixas casi todos os anos, o entroido, ou conmemorar certas datas como a Rosalía agora, e algunhas así que non varía. Pero despois, cada ano imos, decidimos un tema que nos pode pensar unha parte amplio, e organizamos unha serie de actividades que nos hemos desenvolver por trimestres. No noso caso seguimos o mismo, cada idioma tamén reunimos nuestro equipo de equilibrio que por sorte casi todo o claustro tenemos dúas persoas, entonces o canal facilita moitísimo que cheguen as actividades a todas as titulares. Facemos mensual porque tamén traballamos con un proxecto documental integrado que nos vai encargando sobre o que queremos traballar cada mes. Este ano comenzamos a dividirnos as tarefas según as destrezas, habilidades, formación e os proxectos que estamos inmersos de cada un dos membros do equipo. E iso facilitounos bastante a organización. É dicir, se alguén que está narrando vai levar esa actividade, pois ele ten organizada esa actividade. Distribuirnos un poquinho así, pois axudounos a non agobiarnos tanto e chegar a moitas máis cousas que antes nos costaba, nos agobiaba tamén con niños, é dicir, que temos que chegar a facer esta actividade, que ven aí e temos que volver a dar. Distribuirnos un pouco, organizarnos, e todo planificando moi ben o que queremos facer ese mes, os resultados están sendo moi positivos. No caso de Cabana, a verdade é que estamos nos últimos anos menos tendo esta persoa que está estabilidade do profesional. Está sendo dividido esta persoa social, os anteriormente digo así, están así, levan 5 anos e a maioría levan máis tempo. Entón, así, ao final, máis vamos a traballar, porque a comunicación e a coordinación do resto do profesorado é moi fluida, ademais, a maioría de nós coincidimos bastante na idea de cole que queremos ser, traballamos máis en maior ou menor medida, pero traballamos en diario para construir ese cole. Despois, no equipo de libre, de delegar, son 7 persoas que, igual a mí, levan 5 anos ou máis. E iso, ao final, é unha gran vantaxe, porque traballamos no fundamento, porque xa nos coñecemos todos moi ben, e sabemos o que pode achegar a cada un. Mañana temos unha actividade, eu sei que Mari Carmen nos vai facer uns corales finais, sei que Susana nos vai facer unha canción maravillosa, e entón sabemos xa o que pode facer cada un. Temos reunións tamén, coordinamos, os grupos de WhatsApp, todo isto, temos esa vantaxe desta medida do curso. Logo tamén, algúns gustaría destacar
de organizarnos e implicar o alumnado é que a convivencia do alumnado é moi boa. Obviamente hai problemas en todas as partes se pegaron, pero en xeral eu creo que isto é algo a mí pelo menos é o primeiro cole máis tranquilo porque estive ata agora, creo que é unha característica do rural. Temos un centro de nenas maravillosos que se implican moito nas actividades, que participan moito, cada gusto traballar así, traballos, pero eles recomen tamén. O longo que foste comentando saiu a implicación do Concello, das asociacións, de persoas sabias no contexto no que nos movemos, a implicación das familias tamén algo mencionaste, o mellor podíamos falar un pouco nisso, cal é a implicación das familias, como colaborades con elas e realmente senten esa relación con bibliotecas escolares, en universidades, comunicación. No meu caso, temos un problema adultas, incluso femeninas. Alumnas llevan muchísimos años con nosotros. De ahí sacamos muchas actividades, porque siempre hay maravillosos que sabe coser, que sabe cocinar, tiramos de eso. En muchos casos, de ahí suben los valores que hacen más adelante. En casos como una señora que tiene mi madre, así muy habilidosa, siempre colabora con nosotros, pero de repente que es un poco muy reducido. Es muy difícil que los padres participen porque esta noche, porque no vayan, o no es un concello muy grande, no van a estar yo casi de la misma hora que solamente están en el instituto, es muy difícil que los padres participen. Estamos muy orgullosos de ese grupillo de nenas, apoyábamos muchísimo. Bueno, pienso que en algunos casos, no sé, si por ser rural, espero que sí, por las distancias, a mí las familias son muy reducidas. No noso col, intentamos implicar as familias todo o que podemos e máis. E de feito, este col desde os 5 anos de director decía, a biblioteca non debe ser solo, ou as actividades que facemos non deben ser solo para os nenos, senón hai que invitar as familias, hai que abrirse á comunidade. Entón, un pouco que buscamos esa descompensación social non solo cos nenos, senón con todas as familias. Na medida do posible, facemos actividades para todos. Non necesitamos presentar a toda a comunidade. Por exemplo, no primeiro trimestre que a APA colaborou traendo unha representación teatral, non nos invitamos a toda a comunidade a que viñera a verla, veciños ou quen quixera verla. Tamén me parece moi interesante acercarles a esas actividades culturales non só os nenos, sino tamén a familia para que eles se involucren na vida do centro, na cultura. E tamén intentamos organizar actividades nas que eles participen. A veces temos máis aforo, outras menos, pero bueno, vamos a ir tirando deles. Por exemplo, no día do libro, na praza do Concello, facemos un encontro con libros e cos nenos, e nos invitamos tamén a que todo aquilo que queira ler que se una a nos. Bueno, aí vamos indo. Ou, por exemplo, para facer reformas ou cosas así, as familias tamén se implican moito. Nos Amaín, ou en Entroido, salimos polas rúas do Concello, disfrazados e tal. Por exemplo, en Entroido, o mítico que desfilen os nenos, e as familias se estenden como desfilen, con os bonitos trajes. Nós facemos o folión, que é algo tradicional de Laza. Entón, o que invitamos é que a comunidade se una a camiñar con nos. Non queremos espectadores e nos camiñamos. Non queremos que todos vayamos cos xogos, co son, disfrutando dese entorno. Entón, o que queremos crear comunidades, invitar as familias para que tamén vexen outras realidades, acercarles tamén a cultura, ao centro. Por exemplo, o trimestre pasado fizemos unha xornada de xogos de mesa con eles, porque vimos que tampouco tiña moito conocimiento dos xogos de mesa. Entón, como iba a ser a épocas navideñas de vamos a organizar isto para que vexan que materiales temos, que igual tamén lle poden comprar menos, ou que poden poñer en préstamo para xogar con eles en casa. Entón, creo que tamén é importante abrirse a familias da comunidade para que conozcan outros recursos, outras actividades e que podamos guiar esa ambiente cultural.
no que decía das redes sociais, as familias teñen moita inseguridade de participar, porque creen que non van a aportar nada. Entonces, cando ven que alguén vai a contar algo sobre que eles tamén poderían participar, que nos poderían traer moitas cousas que mostrar, pues van conectando, van tamén querendo mostrar o que saben do proxecto que estamos levando a cabo, e a verdade que disfrutou a ferramenta das redes sociais para que se conectaran as familias. E tamén a distribución dos espacios. Cando veñen ao cole e ver que a biblioteca aparece en moitos espacios do centro, é o que comentaba a Susana, é super importante, porque moitas das cousas e retos que mandamos a facer, vense online, vense en obradoiro na hora do recreo que o vexan, para eles é como decir, pois o que traballamos na casa está o vendo dos nenos, é interesante e é positivo por o que están facendo, entón, vencernos moitas sensibilidades coa participación das familias. Nos casos de Cabana, nos as familias evidentemente están tamén implicadas na biblioteca, pero sí que é un dos nosos retos para o futuro conseguir simplificacións e seguridade, como están preparando as compañeras, abrir a biblioteca tamén a eles. Este ano iniciamos este camino, que é o de herramientas, que tiene bastante éxito, pero é o primeiro ano, e queremos trabalhar un pouco nesa línea. Si que temos, contamos, seguimos, non temos tantas actividades pensadas para eles. Si que temos colaboracións puntuais, por exemplo, no micrófono, para usar os nenos e os amigos que están a ver, por exemplo, un exército de avós a facer os videos para as diferentes persoas do cole, pero bueno, si que temos que trabalhar un pouco máis nesa línea. Non sei se na gente dos centros que tenéis unha actividade máis ampla, como o vosso caso, se mellor igual que as veces que cando van mellorar a conexión coa lectura de manual, fraquea, non? E o mellor a implicación coas familias como forma de unha moneda, o mellor tamén fraquea, non sei se é unha posición ou que pode ser común. Eu penso que sí, porque manda sí, é certo que as de primeiro de se colaboran moito máis, pero eso van se perdendo a medida que os rapaces son maiores. Costalle máis ir, tanto se dan como necesita tanta atención, si a nos costan bastante que veñan que participen. Está un piño moi fiel, pero é difícil de ampliar. Sobre todo por la implicación de las familias a la disponibilidad de horario. Quiero que nos comentan los profesionales o muchas veces. He tenido que oír, pero claro, que un trabajo hasta la hora y tal, entonces la incompatibilidad de horario a veces es un poquito que se va en contra de poder traer a las familias a un centro. Pasamos a esta parte final que os vamos a hablar, que un pouco a hora de la inclusión, o en cada uno de las instituciones de cada unha delas vai a mostrar mediante imaxes dos centros para que vedes un pouco pois en imaxes as realidades das que están falando, non? Agora, creo que se son proxectos de esa presentación. Vale, aquí non a vemos. Perfecto. Sí, nada, creo que escollimos además porque quería mostrar que la biblioteca no solo debe ofrecer los menos libros, o sea, tener los menos libros de lectura, sino que tamén con los recursos e a veces non rural que accedan de outra forma. Igual na cidade, pues non actividades extraescolares, pues para independientes de ou, bueno, etcétera. Entonces creo que esta parte del centro de la biblioteca es muy importante de ofrecerle diversidad de posibilidades y recursos a los pequeños, a las pequeñas. Vale, después también se definía así una foto de actividades que hacemos con ellos.
que igual que para nós parece algo moi sinxelo, bueno, estos xogos de mesa, seguro que saben de sobra, ou falar, ou, bueno, esta e as seguintes. Así, cousas que nós consideramos que a veces poden ser sinxelas, para eles é un mundo. A veces, algo tan sinxelo como facer un taller de obradoiro de figuriñas de Nadal con arcilla é como un reto, porque nunca traballaron igual con arcilla, nunca manipularon arcilla. De feito, nese sentido, teño experiencia, non estaban neste cole, sino que estaba outro, e fóramos de excursión a Vigo, estaban con menos de 11 anos. É un profesor que era moi dinámico e dixo, vamos a andar aquí ao Corte Inglés. Había nenos que nunca montaron unha escalera mecánica ou que nunca foran ao Corte Inglés, que para nós, ou igual para os nenos, era algo normal, a veces para nenos do rural, sobre todo, hai cousas que nunca viviron ou nunca viviron a playa con 11 anos, nunca tocaron a área. Entón, creo que hai que intentar ofrecerle diversidade de experiencias para romper un pouco esa descompensación que hai a veces no rural e as áreas. E creo que, pues eso, ofrecendo diversidade de actividades no centro, que é moi interesante. E aunque parece moi sinxela, para eles pode ser un mundo. Esta é unha das actividades que organizamos onde invitamos a toda a comunidade a ler ali na praza, porque non queremos só quedar dentro do centro, queremos salir fora, que nos vexan. Abrir as portas do cole e salir. Depois vamos a salirnos a buscar, non? Como se Mahoma non vai a montaña, non montaña vai a Mahoma, pois un pouco isto. Este é un encontro que podemos, como os comentaba, co grupo de pandereteiras, que son as reiras do Támega, e parece interesante explotar, pero tirar de recursos da nosa contorna, porque a verdade é que seguro que hai moitísima xente que pode aportar un montón. Nos enlaza, vemos que cando estamos aí, mira, conocemos a tal, de feito, agora estamos construindo un terreno sobre os incendios, e chamamos polo Día da Muller, chamar a unha chica que traballa na Cruz de Lazo para que nos veña a dar unha charla, pero rebuscar un entorno que seguro que atopades é económicamente factible. Sí, puxen esta imaxe porque me pareceu que representaba un poquinho a realidade do noso centro. Nos todos os mércores, na hora de ler, reunimos todo o cole, porque somos poucos que collemos na biblioteca, para ler un conto en conxunto. Entón, creo que representa un pouco que este cole, ou que é a biblioteca, que non só é un espacio para que lean libros ou para que experimenten ou para que aprendan, sino que é un espacio para crear vínculos. Eso a mí me parece moi importante, como os maiores están cos pequeniños, como eles leen, esa familia que creamos parece moi bonito, verdade, que criar para comer esta cosa. Sí. Bueno, pues nada, eu empezo con esta foto porque falamos un montón do equipo de Librio, estou moi orgulloso do meu equipo de Librio, entonces a coordinación, a planificación e a organización das actividades para mí é un punto super importante a ter en conta. É unha biblioteca pequena, pero necesita tamén de moita coordinación, como decía, distribuir as tarefas polas habilidades, as destrezas, ou onde nos vemos mellor para participar é clave, para mí, un dos aspectos máis importantes. Logo falamos de que nos traballamos por un proxecto documental integrado cada curso. Este foi o ano pasado que traballamos sobre a cociña, foi un en Rosa Mascota, e o día do 8M, as familias son unha nai, son unha desas mulleres que nai dun dos alumnos do cole, entregamos a nosa Estrela Franquín a cociñeiras da nosa cultura, para que, bueno, unha mostra que me pareceu bonita de como o noso proxecto impacta tamén na cultura, e que a cultura se implica nel. Esos nenos pois ven, motívanse, ven que algo do día a día o que estamos facendo na escola é que se ve nas familias que veñen a vir. Estes son dúas fotos, son exemplos de, como vos falaba, da colaboración que non temos co Concello
primeira é un herbario que están facendo os alumnos de quinto e sexto na aula da natureza que leva o Concello, que están estudando pois, as plantas locais, o seu nome, as características, onde nace, porque, bueno, un poquinho para traballar as ciencias naturales implicadas nesa aula da natureza que ten o Concello e que nos presta o recurso e nos propone un espazo para traballar con este continuo, non? Na aula da dereita, pois, é unha familia polo día da ciencia, nos este ano estamos traballando sobre os animais, e vai haber un conto das casas dos animais. E levou a como algúns arquitectos levaron as técnicas que utilizan os animais para facer as casas á arquitectura. E despois escribiu con espaguetis, con pastas de espaguetis e plastilina estudios. Entonces, como vedes, as familias teñen unha participación moi importante. Cando falamos de importancia tamén do espacio, pois isto que se ve nada máis entrar na nosa escola, este está por este ano pasado, agora mesmo hai unha instalación sobre derechos, pero o ano pasado foi polo Día da Poesía, pois traballamos, como eran as letras galegas dedicadas por dereitas, traballamos sobre a poesía oral, con unhas familias que foron aportando o material. Como non, pois incluímos tamén libros da Biblia, accesibles para que poderan ler, para que os fondos tamén estiveran compartidos para todos os estudantes da comunidade, e a importancia que ten de achegar todos os recursos que temos na biblioteca á comunidade. Formamos parte tamén do Carolina Biblio, a formación que lle damos ao alumnado, como dicía Carolina, a veces, pois, por orzamento non nos permite traer aquelas persoas que teníamos pensado, porque vai ajudar, porque vimos cando vimos as jornadas, cando vimos a ver talleres e experiencias, que queremos que veñan ao escola, pero é imposible. Bueno, pois aquí tiramos do profe de quinto e sexto, que coñecía dúas persoas que venían, que sabían moito de radio, que venían de dar unha formación ao alumnado. Crear unha sintonía de Radio Cospiño, crear uns proyectos nunha obradoiro de música, que estuvo foi aí 2 anos. E finalmente, como decía, a importancia que teñen as familias, isto foi a exposición final do proxecto do ano pasado, donde non queremos só que as familias veñan a ver produtos que elaboramos, senón que sean os nenos que lles explique que é o que estivemos indagando, como fixemos e que fagan participar. As familias non veñen só a escoitar, senón que veñan a participar e a colaborar nas actividades que lles propoñían os nenos. Somos nenos infantil e fomos lo facendo por diferentes vendas e estacións, e todas as familias que vinieron pudieron participar nas actividades que tienen preparadas. Claro, a motivación das familias para participar nos próximos proxectos, pois aumenta considerablemente. Existe a primeira foto de alguna visita de Ángel Carapero, que foi há uns meses ou algo así. Vedes que está todo o cole presente nestas actividades. Para nós é algo moi importante que todas as actividades, unha vez que van a Ángel Carapero, queremos aproveitar e facer que vaya todo alumnado. Claro, Ángel Carapero, de secundaria, para falar de unha maneira, de infantil e primaria, todo o mundo, organizamos primeiro unha entrevista na radio de secundaria, despois xuntouse os máis pequeninos, fixeron unha biografía dele, fixeron unha homenaxe tamén, e así, isto é algo que intentamos facer con todas as visitas, adecuar para que poidan resultar destas grandes personalidades que logo, esta segunda imaxe que vamos a agrupar, xa dixen antes, no centro pasado, o primeiro grupo foi Xavier,
despois Valle Galego, que escollía a Teresa dos Santos, que era unha cantaría de Matica, vai algo que xa como antes Carolina, viñan as dúas horas do día, a Valle Galego segura de que a coñecedes todos, a Teresa dos Santos son de Eurocanto, onde estaban todos as manos e ilusionaron con unha como a outra. Ao final, a xente próxima chegada nos feios moito tamén estas visitas. Tentamos tirar moito da música para mergullarnos tamén en cultura, na lingua, na música. Despois, a última desas imaxes no medio do supoio, que é esta pedra da área, que tamén sobre a liga escolar do Boqueiro. A Vale de Grandes foi terra de grandes reivindicacións e reivindicas. Tenemos esta arte de improvisación oral que se mantén viva e un proxecto dedicado ao ano pasado, o grupo de primaria de Volta Revolta tamén un dos premios de Regueifa, que este ano dedicamos tamén nesta liga escolar de Regueifa. Son proxectos que ao final teñen como objetivo tamén manter os bons datos que temos aí na Costa da Morte con respecto a lingua galega. Sigue sendo a lingua minoritaria, queremos que estes datos se manteñan e sentimos a responsabilidade de traballar. Logo, hai outro encontro na Casa del Rei, tamén con os pasados, con o alumnado. Los encontros, como destacar, non só o día do encontro, que é un día moi emotivo, que presentamos no cole, senón tamén todo o traballo previo. Antes de que viese na Casa del Rei, obviamente, o traballo de investigación sobre a autora, de lectura das súas obras e demais. E como vedes, sempre a vez os máis pequeninos e con iso tamén estamos os maiores. Este é o noso club de lectura de secundaria. Ainda faltan os alumnos, pero sabedes que a implicación do alumnado é bastante alto. Son nenos e nenas moi participativos. No caso do grupo de lectura é o de secundaria, que nos tamén o grupo de primaria, un grupo de lectura de familias e un grupo de profesorado. No caso de secundaria, que son os que eu coñezo mellor, a verdade é que moitos veñen de primeiras máis atraídos pola merenda que por os libros. Polo pan, vai ao can, final, non se vai a la causa. Despois está o grupo de lectura de familias, que como xa dixen, empezamos este ano, aí estamos a semana, agora semanas, con María Reguinas, que nos visitou no cole, ir empezando a implicar máis as familias na vida da biblioteca. Esa é a máxica que quero acabar, que é un dos días máis bonitos do cole de Cabana, que é a Romaría das Letras. Festejamos desde hai 4 anos, esa foi a terceira, e nela conxugamos, por unha parte, o traballo previo, de lecturas, de investigacións de escritores e escritoras, programas de radio, creación de unha canción, e logo o propio día da Romaría é unha xornada festiva na que reivindicamos por Romaría a nosa lingua, a nosa identidade, a nosa cultura e o noso rural. E facemos como un cole activo, a participación activa de todo o alumnado, do profesorado e do persoal docente do docente. Facemos festa, festejamos nós, pero tamén defendemos un militante moi importante nos centros de cole. Me gustaría acabar o himno do colexio que creamos na primeira Romaría das Letras e que agora xa cantan todos os nenos e nenas que chegan ao colexio, saben non o vou cantar. Son de Cabana, de corazón, que non me revoltas este mismo ton, consignos como non son de Cabana de corazón. Eu non sou de Cabana, pero xa hai moito que me sinto tamén de Cabana de corazón. Vou mostrar máis que actividades os distintos espacios que ten a biblioteca, porque penso que son moi importantes para despois
desenvolver os apoios, todo o que está en torno dos libros. Este en concreto é a Aula do Nado, é un espazo novo que abrimos nos 2017, máis ou menos. Este é contigo a biblioteca, pertence a biblioteca, pero a infancia deportiva de actividades, como é falar, coloquios, os rapaces poden relacionarse máis entre eles, o lugar que ocupan principalmente no recreo. Estes son os dos voluntarios, os cales levan un chaleco identificativo, que parece unha tontería, pero eles como que les dá importancia, que se sienten vinculados á biblioteca, participan muchísimo en todo tipo de actividades que organizamos, pues hay derecho a ajedrez, también tenemos clases de ajedrez, ahí os ves colocando a decoración, relacionada con nuestro proyecto que está vinculado a las artes, también fan préstamos, durante recreos, y difunden las actividades con el resto alumnado. Son un grupo bastante numeroso, pero estamos seguidos entre el voluntariado de la biblioteca y la radio, que también ahora los voluntarios hay más. Aquí tenemos a radio, tenemos un grupillo también de alumnos que se encargan cada día de la semana pues, de organizar a escaleta, lo que se va a programar, controlar todos los podcasts, los audiolibros que se graben, son un poco los que organizan esta parte. Este grupo de lectura de alumnas, de desayuno online, que tampoco es un momento que es un poco de universidad de que hay una sala de lectura. A veces nos reunimos para club, hay rapaces que estamos haciendo préstamo al mismo foro de nuestro voluntario, hay otros que entran, salen, una biblioteca muy abierta a todos, donde todos pueden participar, es una alternativa de que les atrae. Que una transferencia a los recreos culturales. Esta es otra parte de la sala de alumnado. Aquí hacemos pues, la tertulia de semana para hoy. Aquí estamos hablando de frutas tropicales, no podemos tamén cartéis, un orador de letra, é un espacio moi versátil, ya comuñamos e agora valoramos moitísimo, porque este tipo de actividades non se podían facer en outro espazo. Por último, a que consideramos últimamente representativa de la nosa biblioteca, vemos aquí eses espazos dos que vos falo que sirven para facer cosas diferentes. Unos están en un cómic, otros están carpetando, algunos están haciendo otras tarefas para una materia en concreto. Muchas veces hay también rapaces jugando al ajedrez, todos conviviendo, formando una comunidad que conecta, que tece lazos de amistades, de compañerismo, de compartir saberes. Eso realmente creemos que van a ser importante. Pois quedan os 5 minutos escasos así de marcha. Non sei se alguén quere facer alguna pregunta, intervención, a Ixeva, se o momento. Bueno, tamén es cambiar de sala, pois entón sí que damos as grazas por estar aquí, por poder de